á casa do tío de Manuel Antonio, aí na rúa do medio, non? E resulta que a este compositor, que se chamaba Baligay, compuso un cancionero, recolleu un cancionero de música tradicional, Castelao cantoulle unha canción tradicional. E esa canción tradicional que lle cantou Castelao e que foi recollida no cancioneiro de Baligay é esta que van cantar agora os meus compañeiros e as miñas compañeiras da UNESER. O gaiteiro toca a gaita, buscade rapidamente. Moi ben. Thank you.